De que se vaya a proceder a celebración da sesión constitutiva da Corporación Municipal de conformidade con resultados das eleccións que tiveron lugar o pasado día 27 de maio de 2019. Segundo señalado nos artigos 195 da Lei Orgánica 595 de 19 de xuño do Régimen Electoral Xeral e 37.2 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Régimen Jurídico dos Concellos Locais, rógolle aos concelleiros de maior e menor idade que, segundo os datos existentes da Secretaría Xeral, resultan ser don José Tomé López e dona Ana Lamas Villar para que pasen a presidir a mesa de idade. Bos días. Ábrese a sesión. Señor secretario, proceda a lectura da relación de conselleiros e concelleiras electos proclamados pola Xunta Electoral. Eleccións locais 2019. Acto de proclamación da Xunta Electoral de Ferrol. Número de votos obtidos por cada candidatura e candidatos. Partido Popular,
14.142 votos, 12 concejales electos. Partido Popular Socialista de Galicia PSOE, 10.083, 8 concejales electos. Ferrol y Comunsón en Común, 3.663 votos, 3 concejales electos. El Bloque Nacionalista Galego, 2.523, 2 concejales electos. De acuerdo con los resultados reflejados en el presente cuadro, se proclaman electos los siguientes candidatos: don José Manuel Rey Varela, Martina Aniros Barros, Alejandro Padilla Rodríguez, María Victoria Suárez Taibo, Susana María Sanjurjo Fraga, Rosa María Martínez Beceiro, Ricardo Aldrey Rey, María del Carmen García Fraga, José Tomé López, Javier Pastor Díaz Mosquera, Ana Leira Hermida, María Elvira Miramontes Más, Ángel Manuel Mato Escalona, María Teresa Deustra Sobares, Antonio Golpe Díaz, Eva Martínez Montero, Germán Costoya Casas, Ana Lamas Villar, Julián Reina Villalón, Cristina Prazos Rubio, Jorge Juan Suárez Fernández, Xiana López Penedo, Jesús Basterrechea López, Antonio Iván Rivas Rico y María Tomás López González. Comprobadas las credenciales de los concejeros y concejeras electos, estando presentes a mayoría absoluta legal de los miembros de la corporación, a continuación vais a proceder a la prestación de juramento o promesa do cargo en posición de medalla corporativa. Para dar posesión do cargo, cada concejero o concejera, ao ser chamado por orden alfabético polo señor secretario e situándose diante da mesa colocada á izquierda desta presidencia, lerá a fórmula regulamentaria e a continuación imponderásele a medalla corporativa. Aldrey Rey, Ricardo. Prometo, por la mía conciencia e honra, cumplir fielmente las obligas do cargo de concejero con lealtad o rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Aneiros Barros, Martina. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Basterrechea López, Jesús. Por imperativo legal en base a mis valores republicanos, prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo, do cargo de concejero con lealtad al rey y guardar de hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Costoya Casas, Germán. Prometo, por la miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro, con lealdade ao rei, e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Deustra Sobares, Maite.
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente con las obligas do cargo de concelleira, con lealdad al rey, e facer e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Díaz Mosquera, Javier. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. García Fraga, María del Carmen. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Golpe Díaz, Antonio. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Leira Hermida, Ana. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. López González, María do Mar. Por imperativo legal, prometo, con la miña conciencia y honra, cumplir fielmente las obligas de cargo de concelleira, con lealdad al rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. López Tenedo, Xiana.
Por imperativo legal e baixo os meus valores republicanos, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Martínez Beceiro, Rosa María. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Martínez Montero, Eva. Prometo por la miña conciencia de honra cumplir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala, con lealtad al rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Mato Escalona, Ángel. Prometo, por la mía conciencia y honra, cumplir fielmente a su obligado cargo de concelleiro, con lealtad de rey, de guardar, de hacer guardar a Constitución como norma fundamental del Estado. Padilla Rodríguez, Alejandro. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do dereito. Ramos Rubio, Cristina. Prometo por la mía conciencia y honra cumplir fielmente a su obligado cargo de concelleira con el dado rey de guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Reina Villalón, Julián. Prometo por la miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Rey Varela, José Manuel.
Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Rivas Rico, Antonio Iván. Por imperativo legal, prometo por la miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei. Que guardar es hacer guardar la Constitución como norma fundamental. Sanjurjo Fraga, Susana. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala con lealtad al rey y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Suárez Fernández, Jorge. Por imperativo legal, en defensa de los meus valores republicanos, prometo por la miña conciencia e honra cumplir fielmente las obrigas do cargo de concelleiro, con lealdad do rey e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Suárez Taibo, Viví. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira, con lealdade ao rei, e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ana Lamas, Villar. Prometo, por la miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira, con lealdade do rei, e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Tomé López, José. Por la miña conciencia y honra, juro cumplir fielmente
as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade ao rei e guardar e facer guardar a institución como norma fundamental do Estado. Declárase constituída a Corporación Municipal de Ferrol. Como é sabido, de conformidade co artigo 196 da Lei de Réxime Electoral en Xeral, só poden ser candidatos os cabezas de listas que son don José Manuel Rey Varela, don Ángel Matos Calona, don Jorge Suárez Fernández e don Antonio Iván Rivas Rico. Algún dos cabezas de lista citados desexa renunciar a súa candidatura á Alcaldía de Ferrol? Non confiar. Digo que non. Sí, renuncio. Por razón en común tamén renuncio. Esta mesa presenta, proclama como candidatos a don Jorge, o sea, a don José Manuel Rey Varela e don Ángel Mato Escalona. E propone a corporación como sistema de votación a deputación nominal. Acéptase. Señor secretario, proceda a lectura dos nomes dos concelleiros e concelleiras. Cada un de vostedes concretará de viva voz o nome e apelidos do candidato que vota. Lembrolles que só se poden elexir os que foron proclamados por esta mesa, é dicir, don José Manuel Rey Varela e don Ángel Matos Calona. André Rey, Ricardo. José Manuel Rey Varela. Aneiros Barros, Martín. José Manuel Rey Varela. Basterrechea López, Jesús. Ángel Matos Calona. Costoya Casas, Germán. Ángel Matos Calona. Deustra Soares, Maite. Ángel Matos Calona. Díaz Mosquera, Javier. José Manuel Rey Varela. García Fraga, María del Carmen. José Manuel Rey Varela. Golpe Díaz, Antonio. Ángel Matos Calona. Lamas Villar, Ana. Ángel Matos Calona. Leira Hermida, Ana. José Manuel Rey Varela. López González, María Tomás. Ángel Matos Calona. López Penedo, Xiana. Ángel Matos Calona. Martínez Beceiro, Rosa María. José Manuel Rey Varela. Martínez Montero, Eva. Ángel Matos Calona. Miramontes Mas, María Elvira. José Manuel Rey Varela. Mato Escalona, Ángel. Ángel Matos Calona. Padilla Rodríguez, Alejandro. José Manuel Rey Varela. Prados Rubio, Cristina. Ángel Matos Calona. Reina Villalón, Julián. Ángel Matos Calona. Rey Varela, José Manuel. José Manuel Rey Varela. Rivas Rico, Antonio Iván. Ángel Matos Calona. Sanjurjo Fraga, Susana. José Manuel Rey Varela. Suárez Fernández, Jorge. Ángel Matos Calona. Suárez Taibo, María Victoria. José Manuel Rey Varela. Tomé López, José. José Manuel Rey Varela. El resultado de la votación fue José Manuel Rey Varela, 12 votos, Ángel Matos Calona, 13 votos. ¿Algún cabeza de lista desea tomar la palabra? Tenga palabra Iván Rivas Rico. Gracias, señor Tomé, presidente de la mesa. Buenas tardes a todos y a todas. Aos concelleiros e concelleras electas, ao público que está aquí hoxe presente.
Dicía o expresidente uruguayo José Mújica que a política era moi sinxela, que consistía en tomar decisións, en tomar partido, basicamente en cortar o touciño un pouquiño máis gordo do lado dos débiles. E por iso estamos en política. E ou estás coas minorías ou estás coas maiorías. E non hai termo medio, non hai outra opción, non se pode ser neutral, hai que tomar partido. E todos e todas as que están hoxe aquí teñen que tomar partido. Porque estar en política, en Ferrol, consiste en decidir si se quere devolver unha depuradora ao seu propietario e se nos libera da carga que levamos soportando desde o anterior mandato e desde o anterior mandato do Partido Popular. Neso consiste facer política en Ferrol e hai que tomar partido. Consiste en decidir se a carga de máis de 5 millóns de euros que se lle pretende imputar aos veciños e veciñas desta cidade por un asoreamento que non funcionaba se lle vai a repercutir a cada un e cada un das ferrolans. E hai que tomar partido. Consiste en decidir se o servizo de recollida de lixo se vai a seguir prestando a través de transnacionais ou se vai a xestionar de maneira directa en función dos intereses dos veciños e veciñas desta cidade. Consiste en decidir se lle ponemos punto e final aos privilexios duns poucos administracións públicas e grandes empresas que decidiron que non ían pagar impostos en esta cidade. Consiste en decidir se un servizo básico como o transporte público se vai a xestionar en función dos intereses da xente e non das empresas que os teñen concesionados. En decidir se a penalización se fai ou non se fai, porque non existe a penalización con sentidiño ni a penalización progresiva. Consiste en rematar coa especulación de proxectos urbanísticos como o do Sánchez Aguilera nunha cidade que perde 1000 habitantes ao ano e na que o 20% das súas vivendas están baleiras. Consiste en tomar partido. E consiste en tomar partido con humildade. Porque todas e todos os que estamos hoxe aquí, por moito que se diga o contrario, somos unha minoría. E non pensen, señores e señoras do Partido Popular, que non son consciente de que vostedes son menos minoría que o Bloque Nacionalista Galego. Pero siguen a ser unha minoría. Porque a maioría dos veciños e veciñas desta cidade decidiron non estar hoxe aquí. Decidiron que non ían a votar. Decidiron que non querían estar presentes en esta corporación municipal. Así que cando se les enche a boca para decir que gobernan para todos e para todas, debería empezar a pensar que hai xente que está agardando a que lle resolvan moitos dos problemas que esta cidade ten. Toda esa xente. E así empezar a asumir que cando non hai maiorías, o que queda é o diálogo. E o diálogo ten senso se falamos de cousas centrais e fundamentais para o futuro. Se partemos de principios democráticos e a partir de aí falamos de gobernabilidade. Porque se partimos da gobernabilidade como obxectivo por riba de todo, partimos da imposición e da tiranía. Por tanto, aqueles aos que lles preocupa tanto a gobernabilidade deberían comenzar a preocuparse por encontrar algún lugar común onde atoparse cos demais e deixar de estar sós. E remato, señor Mato, ten vostede toda a lexitimidade do mundo para decidir que camiño escoller. Fágao con claridade, porque, como dixo outro, as desgrazas do ser humano provenen de non falar claro. Fágao como queira, a paso de boi ou de gacela. Decida vostede,
pero non poña o carro ante dos bois que teñen que tirar del, porque hai quen se move como bolboretas, pero pica como avespas. Moitas gracias. Porque temos ante nós unha responsabilidade moi grande nesta cidade. Eu confío en que sexamos quen de volver legitimar, volver a traccionar a nosa sociedade, a sociedade da cidade de Ferrol, cara a clase política, que eu non a considero unha clase, senón que considero persoas do común que nun momento determinado parte da súa vida adican a un servizo público que mellorar as condicións materiais da vida da xente. Ferrol en Común naceu en 2015, estivo 4 anos a fronte do goberno desta cidade, agora están representados por Suso Basterrechea, Xena López e por min, e co compromiso de levar adiante políticas que, como dicen antes, melloren as condicións da vida da xente. En ese aspecto sempre vai ter o actual alcalde, dentro dos minutos, o noso apoio, o noso voto e o noso respaldo. Creemos que Ferrol vive un momento crucial, tamén creemos que debemos exercer un goberno firme e unha oposición responsable para que entre todos e todas materias que están pendentes, que algunas xa foron nomeadas, pero centradas sobre todo no emprego, no benestar, na recuperación da demografía, sexan reais no 2023 e sexamos quen de ser exemplarizantes. Nos, aínda que unha forza política que naceu no 2015, froito da unidade e o esforzo e empeño de moitas persoas, consideramos herdeiros das loitas dende o século XIX e incluso antes, dos obreiros e obreiras que pasaron moita fame, moitas penurias, que loitaron denodadamente co seu esforzo, co seu suor, incluso coa súa vida en moitas ocasións para conseguir acadar os dereitos que hoxe disfrutamos, dende a famosa folga de aceite, ata as loitas sindicais dos anos 70, dende os compañeiros Fernando Miramontes, Xalia Labau e outros, que foron quen no seu momento de facer como conxuntamente Partido Comunista e Partido Socialista un goberno exemplar. O galla que se repita, confiemos niso. E tamén máis recentemente outra moitísima xente que forma Ferrol en Común, que está de xoxe por aquí, que somos unha organización de índole puramente colectiva, non personalista, pero vou mencionar algunha persoa, como Rafa Rodríguez, que xa foi concelleiro, como Yolanda Díaz, que xa foi concellera por aquí, como Javier Galán, que hoxe non está, e como os compañeros e compañeras que nos acompañaron neste periplo do ano 15 ou ano 19. Por lo tanto, únicamente insistir na nosa lealdade, na nosa cooperación para construir un Ferrol mellor, e cada vez que haxa que debatir, debatiremos, cada vez que haxa que dialogar, dialogaremos, pero, dende logo, cada vez que haxa unha proposta neste pleno que mellore a vida da veciñanza de Ferrol, ergueremos a man en nome de todo Ferrol en Común. Moitas gracias. Ten a palabra do José Manuel Rey Varela. Señor presidente, compañeros e compañeiras de corporación, ferrolanos e ferrolanas, Ferrol, ciudad lógica enclavada en una tierra mágica, nos convoca a todos en la constitución de su corporación municipal. Y tomo la palabra en nombre de su grupo mayoritario para agradecer la confianza depositada por 14.142 ferrolanos en estos 12 concejales que hoy tomamos posesión de nuestro cargo. Un agradecimiento, si me permiten, muy especial y emocionado en mi caso, tras obtener en 3 ocasiones consecutivas, en una ciudad tan fragmentada políticamente y en tiempos tan difíciles, el mayor caudal de confianza que nunca habían otorgado a ningún otro candidato. Por lo tanto, una confianza que es un honor, que es un compromiso, pero que sobre todo es una gran responsabilidad. Honor y responsabilidad que tendré la suerte de compartir con un gran equipo, con otros 11 concejalas y concejales que mantenemos todos y cada uno de los compromisos asumidos con Ferrol, con nuestra ciudad y sobre todo con las personas que nos han apoyado. Sobre todos esos compromisos, servir a Ferrol por encima de todo, sin depender de nadie más, como hemos dicho en muchas ocasiones, que de los propios ferrolanos. Porque esta ciudad nos necesita a todos,
necesita que abandonemos los gestos, el tacticismo y la demagogia de una política que nos ha hecho tanto daño durante muchísimos años, una política a la que cada vez más ciudadanos le dan la espalda. Un compromiso, además, que tenemos que acrecentar cada día en los próximos 4 años para que el templo no se coma la doctrina. Por lo tanto, les aseguro que más trabajo, más ilusión, más compromiso, más sentido común, más escuchar lo que dice la gente y más seguir siendo los mismos con los que se han sentido identificados miles de ferrolanos. Creemos y amamos a Ferrol. Creer en Ferrol y los ferrolanos, creer en nuestra historia, en nuestras tradiciones, en nuestra capacidad para superar la adversidad que tantas veces nos ha acompañado, pero también creer en nuestras posibilidades de cara al futuro. Querer tomando y administrando la confianza que nos han otorgado. Y amar, soñando con una ciudad mejor cada día para dejarles a nuestros hijos. Agradecimiento, compromiso e felicitación. A mí a felicitación e a do Grupo Popular o señor Mato, novo alcalde de Ferrol, e a nosa disposición a colaborar con vostede e o seu goberno. Co paso dos anos acrecéntase tamén a nosa experiencia. A nosa experiencia que ven cargada cada vez de maior ilusión, da ilusión que nos transmite moitísima xente para entender mellor o sentido da política e o sentido da representación pública. Por iso, xa lle comprometo que atopará en nós unha leal oposición. É verdade que gañamos as eleccións e que por iso moitos ferrolás creen que nos correspondería gobernar. É verdade tamén que moitos desexarían outros acordos para darlle a Ferrol a estabilidade e a capacidade de xestión que esta cidade precisa máis que ningunha outra. Antepoñer o interese da cidade por riba de supostos bloques sigue sendo difícil nesta cidade, pero eu estou seguro que van a chegar momentos en que todos vamos a poder vivir esa unión en torno a temas importantes. É verdade que hai que tomar partido, e o tomaron. Elexiron tras 20 días de reflexión e de conversas o camiño do pacto de 3 partidos e 13 concelleiros, e aínda que non este escrito, quedou suscrito na votación que acabamos de celebrar. Outórgalles toda a legitimidade para formar un goberno para os próximos 4 anos. E a nós, por suposto, nos outorga tamén toda a legitimidade para exercer a oposición, pero tamén para seguir traballando por Ferrol. Como leal oposición, exercida por primeira vez por un único grupo, fiscalizaremos a acción do goberno, daremos voz aos que se sintan perxudicados pola mesma, defenderemos un proxecto da cidade nacido dos ferrolás, baseado no desenvolvemento económico e na xeración do emprego, unha das principais preocupacións da nosa cidade, na transformación e coidado da mesma, dos seus barrios e da nosa zona rural, e no coidado das persoas, dos nosos maiores, porque gracias a eles temos chegado hasta aquí, dos nosos nenos, porque eles son o noso futuro, das familias, que son o verdadeiro piar de cohesión social, das persoas con capacidades diferentes, porque defendemos a igualdade real de oportunidades, das persoas que menos teñen, porque queremos que Ferrol sexa unha cidade inclusiva, das mulleres víctimas de violencia de xénero, porque temos que contribuir a rematar unha lacra que nos abochorna os demócratas. Apoiaremos o goberno nos temas clave da cidade para conquerir cando sexa necesaria a unanimidade que nos fará máis fortes ante outras administracións. E garantiremos, porque é obriga da oposición, que os ferrolás terán en nós unha alternativa ao actual goberno. Pídolle, señor Mato, o que moitos ferrolás nos piden, que goberne para todos, estabilidade para os próximos 4 anos, un proxecto de cidade que estamos dispostos a enriquecer xunto aos 13 concelleiros que hoxe elexiron alcalde. E tamén lle pido que non perdamos un minuto en comenzar a gobernar, porque despois dos últimos 4 anos Ferrol non pode perder máis tempo.
Remato como empecé citando a Torrente Ballester. O poder máis perigoso é o do que manda, pero non goberno. Desexolle de verdade, desexámoslle de verdade logros e acertos, porque os seus logros e os do seu goberno serán dende hoxe os logros e os acertos de todos os ferrolas. Moitísimas grazas. Ángel Matos Calona, que obtivo a maioría absoluta legal de votos favorables. A mesa invita o alcalde electo a prestar xuramento ou promesa e a tomar posesión do cargo para que sea a corporación municipal que se poña en pé. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de alcalde de Ferrol, con lealdade ao rei, e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Señora interventora, proceda a lectura do estado e situación dos fondos da tesorería correspondentes ao Concello. Grazas, presidente. Autoridades, queridos alcaldes Couce e Irisarri, membros da corporación, amigas e amigos. Grazas por acompañarnos nesta data sinalada na que se constitúe a presidencia do Pleno do Concello de Ferrol e a Corporación Municipal para os vindeiros 4 anos. En primeiro lugar, querería dar a benvida a todas as concelleiras e concelleiros que hoxe toman posesión por primeira vez e asumen esta gran responsabilidade. A todos en xeral, pero en especial a eles, deséxolles que teñan todos os éxitos no desenvolvemento do que é unha enorme honra: a representación da veciñanza, a participación e toma de decisións para atender as necesidades xa existentes e as que vayan surgindo neste tempo. En segundo lugar, quixera agradecer á cidadanía o apoio á candidatura que represento, así como a aqueles grupos políticos que, nomeadamente, son o Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común, por terme dado a confianza neste pleno para asumir a representación institucional desta cidade como alcalde de Ferrol. Seguramente, a maior responsabilidade a que pode aspirar calquera que adique unha parte da súa vida a política. Agardo de desexo que co seu apoio, co seu traballo e mesmo coa súa crítica, sexa quen de corresponder a devandita confianza otorgada. Pero tamén quero agradecer ao Grupo Popular, a forza política máis votada nas pasadas eleccións, a súa plena disposición expresada nesta sala hoxe. Temos que traballar cóbado con cóbado, e vostedes así o dixeron, co goberno municipal para atender as necesidades da cidade. E, por suposto, como non, permítanme dar as grazas a miña familia hoxe aquí presente,
miña muller, meus fillos, a mi irmán, e, por desgracia, tamén aquela que está ausente, que son certo de que seguramente lle faría alguna ilusión terme acompañados. Unha vez máis, grazas de corazón. Compañeiras e compañeiros, todas e todos vostedes representan, representamos, en maior ou menor medida, aos traballadores do naval, as militares e os militares do arsenal e das escolas de especialidades, aos funcionarios e funcionarias públicas, a mocidade universitaria, as persoas que non atopan emprego, aos pequenos e grandes comerciantes, aos hosteleiros, autónomos, pensionistas, xubiladas e xubilados, as persoas sen fogar, aos pais e nais, mozos e terceira idade. Todos eles, a través do seu voto, otorgáronos hoxe a responsabilidade de decidir o rumbo deste Ferrol que tanto queremos. E a confianza de que sexamos quen de aportar o noso esforzo e o noso traballo para contribuir a un futuro mellor, con menos incertidume, máis ilusión e menos desigualdade. E temos que corresponder, esa é a nosa obriga. Temos que dignificar esta dedicación temporal que é a política, ese compromiso coa veciñanza na defensa do interés público. Por Ferrol, por esta cidade de 80 km cuadrados que tanto ofrece e que de tanto carece, que tanto ten sufrido, pero que tantas veces se ten erguido. Por esta cidade racional que leva máis de 300 anos ubicada nun enclave único e que tantas posibilidades ofrece para vivir ou visitar. Poñamos, pois, o diálogo permanente no centro da vida pública. Asumamos ese paso cara adiante que damos cada un de nós para ser representantes públicos. Asumamos o papel que nos toca xogar. Non hai moitos anos, eu mesmo estaba sentado nestas bancadas, recibindo ou prometendo e prometendo o cargo de concelleiro con algún de vostedes. Hoxe, casi unha década despois, e como se a vida transcurrese dun xeito circular, como se fose redonda, tal e como ha dito a dicir algunha persoa chegada a min, terei a honra de sair deste pleno representando a todos os ferroláns e ferrolás. E aquí quero parar un segundiño porque quero dar as gracias a Mable do Pico, que foi a persoa coa que empecéi a miña singladura política. Xa que hoxe está aquí presente, é xusto e necesario que faga un pequeno recordo, gracias a Mable, por este camiño. Pero para poder abordar este reto, precisarei de moita axuda. Solicito xa, dende este momento, esta axuda en este primeiro momento. Os éxitos desta corporación, como xa se dixo, serán os éxitos da cidade. E acreditan vostedes moita experiencia. Por vez primeira, este pleno vai a contar, entre os seus membros, con dous alcaldes, o señor José Suárez, José Manuel Rei Varela, e numerosos concelleiros e concelleiras que xa asumiron tarefas de goberno. Pídolles encarecidamente que sirva para atender mellor a cidadanía. Síntanse libres para facer aquelas achegas e toda a súa bagaxe previa para evitar que cometamos os mesmos erros que poidamos ter cometidos no pasado. Con toda humildade, estarei moi agradecido de que fagan, porque será mellor para o goberno da cidade e, en consecuencia, tamén para a propia cidade. Temos importantes retos por diante, xa o sabemos. Temos que traballar para paliar o illamento que inda hoxe ten a cidade con resto do país, mesmo cos concellos veciños. Temos que ser quen de reclamar a execución da vía de alta capacidade pola costa para chegarnos mellor a nosa propia comarca. Temos que reclamar a millora do servicio ferroviario de ancho métrico entre Ferrol e Xixón, abordando a racionalización de horarios, a mellora do material rodante e a dotación de persoal para prestar un servicio público que é básico. Temos que rachar co incomprensible allamento ferroviario que temos co Eixo Atlántico, ca cidade da Coruña, reclamar un proxecto que permita compatibilizar transporte de viaxeiros e mercadorías, que favoreza o asentamento da poboación na nosa propia cidade e nos povos e vilas do trazado. É xusto e necesario mellorar a mobilidade dun xeito sostible. Ou tamén temos que reclamar a rebaixa ou eliminación das peaxes da P9 para facilitar os desplazamentos de forma segura e con tempos razoables a un precio xusto.
Todas estas medidas teñen unha incidencia enorme no despoboamento e na competitividade da nosa cidade. Dificultan en moitos casos, ademais, isto é máis importante, que parte da cidadanía reciba a prestación pública que merece. Pero tamén é importante abordar o emprego. O emprego e a diversificación económica, e para iso é imprescindible falar en primeiro lugar de Navantia. Esa empresa pública vai abordar, está abordando, dous fitos históricos nos que o Concello ten que estar a dispor do goberno, para que no eido das súas competencias, que non son moitas, se desenvolvan do mellor xeito e a maior celeridade posible. Estou a falar do plan industrial da empresa pública que vai a supor, en breve, a incorporación dunha cifra aproximada de 600 traballadores e traballadoras e, en segundo lugar, do desenvolvemento diso que chamamos Estaleiro 4.0, a modernización imprescindible dunhas instalacións para facer a nosa principal industria máis competitiva a través de tecnoloxías de información, robotización e digitalización. Este proceso vai a facer tamén moito máis efectiva a industria auxiliar que tamén terá, se verá na obriga, de incorporar as mesmas e darlles un pulo cara a unha maior diversificación e competitividade. Pero tamén temos que apostar máis polo desenvolvemento das tecnoloxías vencelladas a eólica mariña, reclamando para iso maior participación nos procesos que teñan maior valor engadido, apostando pola innovación e o deseño e aproveitando a experiencia adquirida ao longo destes anos. Haberá que abordar, naturalmente, a situación da carga de traballo do estaleiro ata o inicio da construción das fragatas F-110, ademais das necesidades formativas para poder dispor de persoal ben formado no momento de maior carga de traballo, solicitando unha maior aposta pola formación profesional dual, polo pleno aproveitamento dos centros formativos e ocupacionais que dispomos no Concello e polo desenvolvemento completo do campus industrial da Universidade da Coruña. En definitiva, trátase de reter o talento, trátase de que as mozas e mozos ben formados teñan unha oportunidade de traballo digno na cidade e podan formar unha familia se o desexan e residir no noso municipio, e de achegar todo o seu coñecemento ao desenvolvemento dunha maior e máis diversificada industria. Asimesmo, temos que aproveitar e promover o desenvolvemento do porto exterior, favorecendo as actividades de logística ligadas ao transporte de contenedores, os tráficos consolidados ou novas oportunidades vencelladas coa transición enerxética. En Ferrol, o Concello ten que traballar coa Universidade para desenvolver o centro de investigación e as novas infraestructuras docentes que están previstas, incrementar os números de prazas de residencia públicas aproveitando as oportunidades que nos ofrece a parcela do Sánchez Aguilera, para dispor tamén das instalacións lúdicas, deportivas ou zonas verdes que un campus como o de Ferrol aínda non ten. O Centro de Innovación e Servicios da Cabana dispón dunha magnífica equipa de profesionais e dunhas instalacións que debemos de aproveitar co apoio das administracións para promover e intensificar a colaboración público-privada no desenvolvemento de proxectos de investigación. Innovación e transferencia tecnolóxica no eido da transición enerxética, na que Ferrolterra, por diferentes motivos e pola presencia de diferentes industrias ligadas a este sector, tería que ser un referente a nivel nacional. Por outra banda, Ferrol ten oportunidades relacionadas coas instalacións de que dispón o propio Ministerio de Defensa na cidade. En o actual contexto xeopolítico, este Ministerio debería de analizar o papel que pode xogar a nosa base naval no futuro desenvolvemento da política europea de defensa e seguridade. Todas estas cuestións que lle referín requieren dun intenso traballo institucional. Intenso traballo con outras administracións que sirvan para dinamizar a actividade económica e o emprego, áreas nas que o Concello ten que ser un interlocutor permanente. Pero miren, se hai algo que nos diferencia políticamente é a nosa aposta clara por uns servicios públicos e de calidade. Para nós, garantir a igualdade de oportunidades é un obxectivo irrenunciable. E Ferrol presta moitos destes servizos á comarca.
proxectos da seguridade pública, sanidade, educación, justicia ou benestar social. E por iso debemos facer unha aposta pola mellora permanente do noso complexo hospitalario, a ampliación dos centros de saúde, acompañada da reclamación do persoal necesario para atender as necesidades existentes. Unha aposta por axeitado mantemento e conservación dos centros educativos de primaria e secundaria, a ampliación de prazas nos centros públicos de ensino infantil ou a creación de centros de día para maiores. Temos que poñer no centro das nosas políticas as persoas para garantir en condicións de igualdade os seus dereitos, impulsando e reforzando tamén o papel de Ferrol como cabeceira de comarca. Queremos facer tamén unha aposta polo noso patrimonio histórico e natural. A cidade dispón de varios bens de interese cultural, sobre os que se debe de seguir traballando con intensidade, seguir recuperando o barrio da Madalena, apostar claramente por Ferrol Bello e continuar traballando no Castelo de San Felipe, nos baluartes ou nas defensas baterías de costa do noso litoral. A aposta pola rehabilitación supón unha aposta por coñecer ou promover o coñecemento histórico, a nosa orixe, a nosa historia, e tamén unha aposta pola dinamización cultural, rematando o que se iniciou e mellorando paulatinamente os espacios públicos que hoxe se atopan degradados. Sigamos apostando por eventos xa consolidados, a oferta museística existente, e aproveitemos millor o camiño inglés cara ao vindeiro Xacobeo. Iso servirá para facer máis atractiva a cidade ao tempo que dinamizamos o comercio e melloramos a convivencia. Entre todas e todos nós, temos que facer do concello o principal motor desta cidade, optimizando recursos para tratar de transformar o gasto correspondente o gasto corrente en investimento. Debemos garantir o bo estado deses espazos e a convivencia, apostando pola mellora paulatina de cada barrio unha perspectiva de futuro. Traballemos para mellorar, pois, a limpeza, o mantemento viario, parques e xardins ou o tráfico a seguridade. Melloremos paulatinamente a cidade cunha perspectiva planificada, a medio plazo. Promovamos a súa complexidade, apostando polo lecer, pola cultura, polo comercio, para que o crecemento sostible e sostido xire alrededor dunha idea. Dunha idea que é a calidade de vida. Ese debe ser o noso maior potencial. Estamos na obriga de traballar por ele. Porque pensando en Ferrol estes días previos, véuseme a mente aquel famoso discurso de Abraham Lincoln en Gettysburg no ano 1863, que está recollido en bronce na entrada da Universidade de Oxford, e que me atrevín a adaptar para pechar este acto. Disculpen outro elemento que non é pequeno. Hai moitos anos, seguramente, nun salón de plenos moito máis modesto do que pode ser este, se acollería un acto parecido a este, un pleno constituinte nos que nos precederon nesta tarefa homes e mulleres formidables, inesquecibles, senlleiros, como pode ser Francisco Suárez, Segundo Cotobad, Francisco Portoleis, Xaime Quintanilla Martínez ou Matías Osero. Persoeiros que en condicións moito máis complexas e difíciles das que vivimos nós, mesmo perderon a vida polo seu compromiso político, por facer mellor a vida dos seus veciños e veciñas. Porque é certo que este salón de plenos, nunha data solemne como esta, non nos podemos dedicar, non podemos consagrar e non podemos engrandecer. Xa nos precederon moitas persoas que traballaron arreo para facer esta cidade mellor. Os valentes homes, vivos e mortos, que traballaron aquí, xa o teñen consagrado. Moi por riba do que as nosas pobres facultades poderían engadir ou restar. A cidade apenas advertirá e non lembrará por moito tempo o que aquí digamos, pero nunca poderá esquecer o que eles fixeron nunha sala de plenos parecida a esta. Somos máis ben nós os que debemos consagrarnos aquí a tarefa inconclusa que os que aquí traballaron e loitaron noutras épocas fixeron avanzar tanto e tan noblemente. Somos máis ben os concelleiros e concelleiras hoxe,
os que debemos consagrarnos aquí a grande tarefa que ainda queda delante de nós. Que destes persoeiros aos que honramos, tomemos unha devoción incrementada a causa pola que les deron a súa última medida colmada de celo. Que resolvamos aquí firmemente que esos que nos precederon e mesmo morreron non deron a súa vida en balde. Que esta cidade terá un novo nacemento de futuro, próspero en convivencia e liberdade. E que o goberno do povo, polo povo e para o povo, non desapareza de Ferrol. Moitas gracias e vos días. No creo que hable arriba.